Antes de fin de ano estará aprobado o catálogo de bens de valor cultural da costa que, grazas á Lei Galega do Litoral, poderán ter un novo uso. Dende que entrou en vigor a norma o 1 de xullo xa se identificaron máis de 1.600 construcións. Estas son as ruínas da fábrica onde se procesou a última balea cazada en España no ano 1985. Tras 60 anos de actividade, esta factoría de C pechaba coa aprobación da moratoria á caza comercial imposta pola Comisión Baleeira Internacional. A lei impedía darlle un novo uso por estar en zona de dominio marítimo terrestre e agora é unha das construcións que ao amparo da Lei Galega do Litoral poderán ter unha segunda vida. Alfonso Reda di que é un exemplo de por que Galicia reclamaba as competencias sobre a súa costa. Somos os primeiros interesados en seguir conservando estas maravillas como que son, pero darlle unha segunda vida económica, se é posible, e en moitos casos ten que ser posible. Por lo tanto, creo que isto é unha plasmación de en que consistía e os beneficios de poder facer isto dende Galicia. Nos 2 meses que leva en vigor a Lei Galega do Litoral xa se identificaron máis de 1.600 construcións, sobre todo arquitectónicas e industriais, pero tamén etnolóxicas, arqueolóxicas e artísticas. O catálogo con todas elas abrirase a información pública en outubro coa previsión de aprobalo antes de que remate este ano.